A ver o noso querido xurado. Iago Pico, Carolina Roy Antón, un de vos, unha valoración. Así, Carolina, veña, que Carolina. cada día é máis complicado este. Moi complicado. Están, de verdad, brillantes, ademais tan diferentes. O sea, que temos que xulgar A e Z. Pero bueno, farémolo. Veña, pois veña, deixo vos aí uns minutiños para que pensedes. Así que, nada, vou aproveitar para falar un pouquiño con Kiko. Porque, Kiko, eu creo que me contaron que en vindeiros programas ti tesnos unha sorpresa preparada. Bueno, sí, vou a volver outra vez á Liga, que todo contento e todo feliz, como sempre. Unha sorpresa en forma de canción, pode ser? Que pode ser, perdón? Unha sorpresa en forma de canción, o sea, no medley. Efectivamente, Dos padriños, claro. Unha sorpresa en forma de canción, Vale. pero que é que unha canción de muller que cantarás ti. Algo así. Sí, a verdad que sí. Ou a cantar unha canción de muller. De que muller? Unha muller dunha destas voces... Unha muller impresionante que xa non está aquí, pero que é unha voz impresionante. Pode ser esa a máis grande. A máis grande, a máis sí. grande. A máis Ollo, grande. Pois Moitas sí. grazas, Kiko. Nada, Forte aplauso un para placer, Kiko. un placer. Sorpresas que teremos ao Un placer, longo desta un placer. sétima edición. Pois chegou o momento de saber quen é a gañadora ou o gañador deste cuarto programa. Só por recordar, Virxinia gañou o primeiro programa unha vez que pasou a final e gañou o primeiro programa. Sí. E Jay pasou a final no segundo programa e gañou. E tiñan que atoparse neste cuarto programa. Así que, gañador ou gañadora deste cuarto programa, querido xurado... E... de pé. Jay! Jay! Jay, pois terás que dicir algo, porque como é a vida, verdade? No teu peor día, como te atopas físicamente e resulta que gañas o programa. Segundo programa xa ha gañado nesta sétima edición. Como estás? Bien, me siento muy feliz, la verdad. Yo, como lo dije antes, gracias a todo el equipo, gracias al público, gracias por el cariño, gracias a mis compañeros. Sois increíble todo, de verdad, o sea... Me estoy llevando de aquí un recuerdo y algo mucho más importante que un premio, que es la amistad de todos esos que están allí y el cariño de todas esas personas que están aquí acompañándonos esta noche. Pois ese sí que é un gran premio, claro que sí, Jay, parabéns, de verdade. Grazas polo que fixeche esta noite, grazas polo teu esforzo, moitísimas grazas. Jay é o gañador do programa de hoxe, segunda Virxinia na clasificación de hoxe, pero imos ver como está a clasificación xeral, é dicir, a suma dos puntos dos 4 programas. Mirade para aí a ver como está agora mesmo. Jay está con 38 puntos, Lucía con 37, igual empatada con Virginia, 37 puntos, María 34, Carlos 32, Sabe 28, David 25 e Diego 25. David e Diego empatados. Moi igualadiño todo. Aínda queda programa, aínda queda edición e agora temos que saber que escudería gañou neste cuarto programa. César Romero, por favor. Forte aplauso para César tamén. A ver. E cal sería? A ver, hoxe tendo a París aquí cos dous finalistas. Cal sería, Vou mirar. A escudería gañadora é... París de Goya! Kiko, vente para aquí, Kiko, ven. Parabéns, Kiko. Aquí estás cos teus dous afillados. Moitos parabéns. Familia, xa saben, vémonos a vindeira semana aquí na Liga con moita música, moito ritmo, moito baile, pero que non nos falta nunca é o corazón, a emoción e o sentir. Grazas por estar aí. Un bico.